Moi boas tardes, un saúdo de César Goldi, David Ballesteros, Huicho e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. Todo home pode ser, se o propón, escultor do seu propio cerebro. Isto é de Santiago Ramón y Cajal. O neurofisiólogo francés Jean-Pierre Flourens foi dos primeiros en demostrar que a mente reside no noso encéfalo e non no corazón, como se pensaba. Para chegar ás súas conclusións, traballou realizando ablacións de diferentes partes do cerebro de coellos, pombas, ras e outros animais semellantes. En 1824 escribiu: un pode retirar a parte frontal ou traseira, lateral ou superior dunha certa porción dun lóbulo cerebral sen estragar a función que realiza. Cunha pequena parte de lóbulo é suficiente para funcionar. Obviamente, os métodos do Flourens non eran moi refinados e o cerebro dunha rá non ten moito que ver co de un ser humano. Isto sumado ás opinións do seu colega Brown Squart de que a maioría da xente non aproveita todo o seu potencial cerebral, deu orixe ao mito de que tan só usamos o 10% do noso cerebro. Algo tan absolutamente absurdo como dicir, poñamos o caso, que só empregamos o 10% da nosa masa muscular. Nesta tarde falaremos, entre outras cousas, de neuromitos en educación. Preparádevos para esculpir o voso cerebro. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Now this song is called the Internet, baby. And I could never believe the news when I see it on the BBC. You see all good baby mothers, all the responsible one them, all will agree. No more selling of no little more kids over the internet. E abrimos as nosas guicherías con Javier Pedreira, Huicho. Moi boas tardes, Huicho. Hola, que tal? Unha dos eventos espaciais na túa faceta de aerotrastornado que sigues ben a miúdo no Microservos son as SpaceX. Sí, SpaceX é unha empresa fundada por Elon Musk, o tipo que creou no seu momento PayPal, que se forrou, como lle mola este tema do espacio, dixo, vou facer unha empresa que fabrique cohetes. A novedade é que desde que fundou a empresa ten claro que un dos xeitos, ou o xeito para el, de abaratar o acceso ao espacio de todo o mundo é utilizar cohetes reutilizables. El di, é unha tontería lanzar un cohete e perdelo todo. É como se mercas un coche para ir de aquí a Madrid e non o utilizas máis, non? Pois el pretende reutilizar cohetes. Levan bastantes anos traballando en isto e últimamente conseguiron un éxito moi importante que foi o de volver a lanzar un cohete que xa fixera un lanzamento hai cousa dun ano. Este cohete puxera en órbita unha cápsula de carga para a Estación Espacial Internacional, a Dragon 8, e acaba de lanzar o mismo cohete un satélite de comunicacións destinado a unha órbita xeoestacionaria. E isto é un feito moi importante na historia da investigación espacial. O señor Musk é un visionario de libro, si semella que está moi ben isto de reciclar os cohetes todos estes. Ademais, é un prodixio da técnica porque é pensar como é aterrar nun punto moi concreto no océano, nunha base, ademais con un nome así moi chulo, e ademais eso sería como aterrar, pois, non sei, a Estatua da Liberdade nun sitio moi concreto. Técnicamente é complexo. É complexo, sí, efectivamente, además a comparación de agua, porque a Estatua da Liberdade e a primeira etapa dun Falcon 9, que este tipo de cohete, miden prácticamente o mesmo de altura, e eso, é facer aterrizar a Estatua da Liberdade de pé nun sitio que ti escolles.
Ademais, unha cousa curiosa destas barcazas flotantes, esta chamase Of Course I Still Love You, por suposto que todavía te chequero, e o nome está inspirado nas novelas da cultura de Ian M. Banks, que era un coñecido autor de ciencia ficción británico. A cousa máis curiosa me parece de todo isto é que o cohete e a barcaza na que aterriza non se falan entre eles. Os dous teñen programado un destino, un punto no que teñen que estar, e a barcaza mantense no seu sitio, o cohete viaxa cara a ese sitio, e cando as súas patas detectan que tocou a plataforma, pum, apaga o motor. Pero vamos, esto así explicado parece moi doado, pero nin de coña, ten moita complicación. A verdade é que é un premio a perseverancia, porque as imaxes dos fracasos, as imaxes dos éxitos son emocionantes, pero os dos fracasos tamén. E ver cando esos fracasos, esos que parece que estás aterrando e que no último momento caese para baixo, ten que ser, bueno, impactante para a moral. Efectivamente, tiveron uns cantos accidentes, casi triunfos que no último momento, pues porque se lle esgotou o fluido hidráulico, porque aterraron un pouquiño de lado e caeu o cohete e explotou. Bueno, pero ninguén dixo que isto fora sinxelo, entón hai que ir aprendendo dos erros que probablemente son os que máis se fan avanzar. Pero bueno, eso, aí o temos, o Falcon 9 número 1021, se non me lembro mal, que xa fixo 2 lanzamentos e que podría facer máis. Din os SpaceX que preparar o cohete para o seu segundo lanzamento costou menos da mitade do que costaría un cohete novo, que xa un importante ahorro. E en calquera caso, isto era a primeira vez que o fan. Eles teñen a esperanza de que según vayan mellorando todo o fluxo de traballo, todo vayan aprendendo o que hai que facer para ter o cohete listo para sucesivos lanzamentos, vaise todavía máis o que custa volver a lanzalo. Porque de agora a cuestión que vos reivindicades ou comentades en microservos é que técnicamente a demostración está feita, claro. O problema é a viabilidade económica, porque tardaron un ano en volver a poñer ese cohete en marcha. Efectivamente, tardaron un ano en volver a lanzar este cohete e o seu objetivo é ter un cohete listo para a súa reutilización en 24 horas, casi nada. Irán rebaixando pouco a pouco o tempo que tardan en volver a lanzar un cohete. Elon Musk falaba outro día de que de cara a este ano que entra pretenden ter 6 cohetes en funcionamento, así como en quendas, facendo lanzamentos de xeito máis ou menos continuo, e falaba de unha dúcia, para 2019. Bueno, hai que ver se lle salen os números. Este é un proxecto que está tirando para arriba e agora ímonos a outro que vai rematar. 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of the Cassini spacecraft on a billion-mile trek to Saturn. We have cleared the tower. Which program is in? Vale, pois sí, estamos a falar da sonda Cassini. Acabamos de escoitar como se lanzaba o 15 de outubro de 1997 cara a Saturno, a donde chegou en 2004, e onde leva traballando, dando voltas alrededor do planeta, estudiando o planeta, estudiando os seus anéis. Levaba consigo un aterrizador, Huygens, diseñado pola Agencia Espacial Europea, que aterrou en Titán, unha das lunas de Saturno, pero se lle acaba o combustible, hai que rematar a misión. A misión vai rematar o grande, un final épico e tamén cunha lagrimiña. Sí, efectivamente. O problema que ten Cassini, que polo demais está funcionando perfectamente, é que, claro, cando ti lanzas unha sonda, leva o combustible que leva e, cando se termina, pois non podes maniobrar máis. Entón, o que non quere a NASA é deixala en órbita ao redor de Saturno sin poder controlarla, por si chocara con alguna das súas lúas ou unha cosa así. Entón, o que decidiron é que a van a lanzar contra a atmosfera do planeta para que se desintegre na entrada en esta. E o que están a facer agora é, como xa os objetivos científicos da misión están cumpridos máis que de sobra, están facendo cousas máis arriscadas. De feito, dende o pasado mes de novembro están a trazar órbitas moi próximas aos anéis de Saturno, máis próximas do que nunca trazaran, para estudiarlos en profundidade, para intentar descubrir se pudiera haber algunha pequena lúa por aí escondida entre eles, para obter máis detalles deles. E agora, a partir de dentro de uns días, o que van a facer é trazar 22 órbitas por o espacio que hai entre Saturno e os seus anéis. Ata agora estaba voando por fora, pero se vai a meter por dentro. Que sí, que é arriscado, pode chocar con algo e desintegrarse, pero bueno, eso, xa está cumplida a misión e queren aproveitar o límite as posibilidades de Cassini.
o máximo para coñecer aínda máis a información sobre os anéis de Saturno, que ademais deu moitísima información sobre eses anéis, incluso de lúas hasta con forma de ravioli. Sí, efectivamente. Ao poder aproximarse tanto, obtivemos unhas imaxes das lúas de Saturno que son impresionantes. E a que te dis pan, se non me lembro mal, eso, tío, ves a foto e isto é un ravioli. Pois non, é unha das lúas de Saturno que ao estar metido nos anéis, pois bueno, se lle deposita restos destos encima, entón eso é como máis ancha polo seu ecuador. É unha cosa moi curiosa, pero nunca a pudiéramos ver tan ben. A descubríramos nunhas imaxes da Voyager 2 que son como un píxel, o sea, un par de píxeles, nada máis, e agora a vemos con moito máis detalle. Eu sempre digo que as ondas espaciais son os nosos sentidos espallados polo sistema solar, non? Mentre non podamos chegar nosotros en persoa, pois mandamos aos nosos emisarios. E aí está Cassini demostrando. E quizáis das moitas cousas que aprendimos grazas a Cassini, a mí unha das que máis me gustan é cando pasou por Encélado e gracias a Cassini pois corroborouse que hai aí un océano debaixo dunha capa de conselada e que ese é un dos posibles candidatos a vida no noso sistema solar máis alá de Marte. Sí, efectivamente, as observacións de Cassini permitironos descubrir que Encélado, baixo desa capa xeada externa que ten un océano global que cubre toda a Lúa. Aí poden dar condiciones, non sabemos nin podemos afirmar que existe vida, por suposto, pero bueno, non sería descabellado pensar que hai condicións que poderían albergar algún tipo de ser vivo. Fixadevos senón nos extremófilos que aquí na mesma terra viven en condicións donde hai uns anos non pensaríamos que podería haber ningún ser vivo. Quen sabe o que hai aí nas profundidades dese océano? Todo isto grazas a Cassini, que logo, bueno, habrá que ver se podemos mandar máis cousiñas para aí para ver, estudiar, por exemplo, moito mellor Encélado, o canto do cisne de Cassini, que é un canto do cisne que lle acontece a todo, o debería acontecerlle, polo menos programado e ben postiño, a todo que mandemos e chimpemos o espazo. Por exemplo, os satélites xeoestacionarios que están aí pois dando voltas como os meteosats, tamén teñen un protocolo de que ten que pasar cando chegan ao final da súa vida útil. Sí, durante moitos anos simplemente os deixábamos aí en órbita e, bueno, pois non pasaba nada, pero, bueno, según íbamos lanzando máis e máis satélites, sobre todo a certas órbitas especialmente interesantes, como é a órbita xeoestacionaria que utilizan os satélites de comunicacións ou os satélites de observación meteorolóxica ou todos aqueles que necesitan estar sobre un punto en concreto da Terra, pois vais enchendo de satélites. Pode haber colisións, e estas colisións xeneran basura espacial que pode a súa vez chocar con outros satélites e estropear máis satélites. Gravity, por exemplo, a película esta, parte desta premisa, un satélite que choca con outro, que provoca restos que chocan con outros e faixe un efecto en cascada que, bueno, alía parda, non? Bueno, Gravity é un tanto exagerada, eso é o que se coñece como síndrome de Kessler. Gravity é un tanto exagerada, pero para que non pasen ese tipo de cousas, desde hai uns anos o acordo internacional é que calquera satélite ten que conservar o suficiente combustible ao final da súa vida útil ou, cando se lle está terminando o combustible, teñen que utilizarlo para enviarlo a unha órbita cementerio, que basicamente o que a órbita estacionario está a 36.000 km sobre a Terra, pois o que teñen que facer é subilo, mandarlo a un mínimo de 200 km máis para arriba, co que xa non pode interferir con outros satélites en activo. Outra cosa que se fai é que cando levas para esta órbita de cemiterio tens que asegurarte de que non queda combustible, que non queda ningún tipo de propelente nos seus depósitos, que calquera dispositivo biotécnico destos que se utilizan para liberar partes do satélite está disparado, que se desactivan as baterías, que se un satélite que xira sobre si mesmo, por exemplo, un dos últimos satélites que enviamos á órbita cemiterio foi o Meteosat 7. Este satélite xiraba sobre si mesmo a 100 voltas por minuto. Pois unha das cousas que se fai para aparcalo, para deixalo na órbita cemiterio, é deter esta rotación, porque así, inda no caso de que no futuro estoupe, ao non estar xirando sobre si mesmo, non van a sair pezas disparadas, ou é máis difícil que saian disparadas. Pois eso, é un protocolo que intenta asegurarnos de que os efectos da basura espacial son os mínimos posibles. Eu diría que este é como o contentor dos satélites, non? Nós temos aquí os contentores o de vidro, o de pois algo así. Plástico reciclado, e aí temos a órbita contentora para que se subilen os satélites xeoestacionarios. Unha cousa máis que aprendimos con Javier Pedreira Guicho. Javier, por certo, xa nos despedimos, pero que saibas que a seguinte convidada
é unha coautora do voso libro Los nativos digitales no existen e galega. Sabes quen é logo? Home, con esas pistas que dais ten que ser Fátima, sin dúbida, Fátima García Doval. Pois sí, con ela falaremos en nada. Javier Pedreira Huicho, moitas grazas, como sempre, por atender a nosa chamada. Un placer. ¿Me recibes? Sí, le recibo. Me he soltado. No lo sé, estoy girando. No puedo. El GPS no funciona. No funciona. No puedo, nada, no veo nada. No. ¡Estación! No. Necesito que se concentre en lo que sea, utilice el sol y la tierra. Deme No puedo unas respirar. coordenadas. No puedo Unas respirar. coordenadas. Doctor Stone. Está gastando el oxígeno, como a sorbitos, no de un trago. En Efervesciencia temos falado moitas veces de medicina baseada na evidencia. Tamén, por exemplo, de fisioterapia basada na evidencia. E esta tarde, entre outras cousas, habemos de conversar sobre educación basada na evidencia, un tema no que aínda non nos metemos. E para eso contamos esta tarde con Fátima García Doval, que é mestra especialista en pedagogía terapéutica, audición e linguaxe e orientadora. Doutora en didáctica e innovación e investigadora en comunicación e accesibilidade baseada en dispositivos móviles. Bueno, decimos todo isto porque iremos saltando dun campo a outro. Moi boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Educar, ti dis que é unha ciencia, pero tamén é un arte. Sí, ten un pouco de ambas as dúas facetas. Hai que saber, evidentemente, a que cuestións teñen unha fundamentación científica, pero tamén hai cuestións que teñen moito que ver coa habilidade persoal, e iso é algo que vai en cada un e na capacidade que tes para conectar cos teus alumnos, e iso sí que non hai unha receta máxica para isto. Fátima García Doval deu a última conferencia de escépticos no PAF, esa mítica cita en Santiago de Compostela, o último venres de cada mes, onde se falan unha chea de temas, entre eles moitas veces de mitos. En educación tamén hai mitos, e deso falaches. Sí, en educación perviven e, ademais, non só perviven así como un resto, como nun recuncho oscuro, sino que florecen e que se multiplican con moito brío moitos mitos acerca da educación, non? Sí. Claro, mitos que son, de primeira soan ben, non? Como dicir que para ensinar a un alumno, a un rapaz, como exemplo, temos por aquí a Max, que anda por aquí connosco, para ensinar a un rapaz temos que buscar o mellor xeito de aprender, o seu estilo de aprendizaxe. Sí, este é un mito que, como casi todos os mitos, ten unha parte de verdade, pero unha parte que non o é, non? E certamente hai que coñecer o alumno para poder darlle clase. Decía Ausubel, que é un dos grandes teóricos da educación e da psicoloxía da aprendizaxe, decía que se pudera resumir toda a súa obra sobre a pedagogía nunha frase sería: averígüese o que o alumno sabe e ensines en consecuencia. É dicir, evidentemente tes que coñecer ver de onde partimos a persoa que tes diante, o que sabe e como aprende e como lle gusta, o que lle motiva, pero iso non quere decir que lle teñas que enseñar así ou solo así. É dicir, por moito que a mí me guste aprender leendo manuais, eu non aprendo a conducir lendo un manual. Non só lendo un manual, é dicir, tarde ou temprano me terei que poñer pois ao volante e conducir, ou igual a aprender a montar en bici, é dicir, non se pode aprender a montar en bici lendo un manual sobre montar en bici. E falando de montar en bici, outra cousa que contaches é tamén este mito que ten a súa parte de verdade, pero a súa parte tamén que non o é de que hai certas idades para aprender certas cousas. Efectivamente, o problema que temos os adultos, eu sempre poño ese exemplo porque aprendín a montar en bici moi tarde, pero aprendín sin ningún problema. Que ocorre? Que os nenos, os pequeniños, non teñen a percepción do perigo e entonces pois se botan para adiante. Os adultos estamos seguros de que se nos caemos por esa costa nos vamos a abrir a crisma e entonces vamos con medo. Pero o problema non é o desenvolvemento cognitivo, verdad que sí? E o problema é o medo que temos a caernos e facernos dano.
Moi boas tardes, aboa. Hola, boas tardes, Manuel. Hola, boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Hola. Oxe, mirade, oxe veño co meu tataraneto Max. Max Einstein, que está aquí. Hola, Max, que tal? Bueno, gustalle moito a súa aboa. Max va a ser, aboa. xa que falamos de educación, vamos a facer aquí, vai ser o noso probador. Mira, Fátima, vos a ser as aboas incluso cando estamos no alén. Xa vexo, xa. Xa ves. Bueno, a boa de Einstein, a nosa principal colaboradora, que nos conta? Mira, vou aproveitar para dicir unha cousa. Metade das frases que se lle atribuen, mira, está pasando bomba o meu tataraneto. Mira, Non sei por que será. A metade das frases que se asocian ao meu neto a Albertiño son falsas, non as dixo el, pero molan. Sí. E quedan ben. E eu estou por incorporar unha nova frase para que lle atribúan a Albertiño, a ver se nos entra ben así nos nosos miolos. A ver. Cando dicimos que as novas xeracións aprenden cada vez menos, esquecémonos de que nós tamén fomos unha nova xeración nalgún momento. A ver, é certo ou non é certo que os nenos de agora saiban menos cousas? Non é certo. De feito, normalmente cando se critica que aprenden menos, estamos falando normalmente de contidos curriculares, daqueles contidos que aprendemos, por decirlo así, dentro de asignaturas na escola. E se facemos unha comparativa entre os currículos, entre o primeiro currículo que houbo así, un deseño curricular establecido en España, que foi o da Lei do 70, e o que temos agora, por exemplo, pois evidentemente os que temos agora están bastante máis, non vou a decir cargados, pero sí enchidos de contidos detallados. Eso non quere decir que igual non se traballaran antes, é dicir, hai cousas que antes non se explicitaban e agora sí. Pero, dende logo, menos de ningunha maneira. Ou mellor, cousas diferentes. Evidentemente, hai cousas que eran moi importantes cando nos estudiamos que agora igual se pasan un pouco máis de puntillas. Igual que cando nos estudiamos, igual era moito máis importante facer boa letra e agora igual non é tan importante esa letra primorosa, non? Home, pois, entón, que pasa? Que hai modas está pasando bomba. Hai modas en educación porque, mira, pregúntoche isto porque cada vez que me cruzo con John Vane, sabes, John, os de diagramas, bueno, ali no alén, pues facemos moitos chistes así un pouco verderolos sobre interseccións, unións e todo iso. Non nos imos contar agora. Non, ademais está aquí Max. Pero tamén me lembro da xeración de nenos que tiveron que aprender os diagramas de Venn e que despois non nos volveron ver na vida. Sí. Non. A xeración... O mellor nalgún pasatempo, nalgún xornal, pero... Sí, para facer chistes. Na xeración de XB estivo prácticamente durante moitos anos de moda un modo de ensinar as matemáticas que partía das teorías de conxuntos e que se traballaba con diagramas de Venn e que, bueno, pois se trataba, se explicitaba moito xa nos primeiros cursos como se relacionaban os conxuntos entre sí, pois se tiñan pois un tipo de correlación ou outro, ou un tipo de interseccións ou outros, non? Eso hoxe por hoxe non se utiliza, pero se utilizan outras modas, igual que pois aí atrás houve uns anos no que parecía que non podías ensinar matemáticas se non tiñas unha dúcia de ábacos na clase e esas modas veñen e van, non? Evidentemente, se o profe está convencido de que iso lle vai axudar e o usa ben, pois estupendo, pero eso non implica que sea obxectivamente mellor. O mellor é que o profe é bo, utilice unha técnica, utilice outra, porque sabe utilizar ben, porque ten ese coñecemento e ademais ten esa arte de tratar cos alumnos, por eso saen os resultados. Sí, e a veces tamén por inseguridade, non? Pensade, quero que non malinterpretemos este exemplo, pero que me parece moi gráfico. Se recordades, cando Dumbo tiña que aprender a voar e non era capaz e se lle dá unha pluma e con esa pluma aprende a voar, porque está convencido de que pode. Moitas veces os profes estamos sometidos a tal presión social, porque parece que todo facemos fatal, é dicir, si A porque A, si B porque B, que esa sensación de presión implica que xa non sabes o que estás facendo ben e o que estás facendo mal. E moitas veces te agarras a procedementos, a receitas de cociña, porque estas modas non deixan de ser unha receita de cociña para ir a clase. O que está funcionando non é esa receita. Podías facer eso como podías facer calquera outra cousa.
o que está funcionando eres ti. O que pasa é que eso dache ese plus de seguridade para que as cousas saian ben, non? E exemplos destos os temos en educación, pero os temos en calquera campo do coñecemento, non? Eu coido que en educación é especialmente significativo isto que estás a falar da importancia do autoconcepto que teñen de sí mesmos tanto os profesores como os alumnos, non? Tanto ese de si se pode, que é importantísimo a educación. Para falar desto, recordei unha cousa que lera, dunha cousa que chama efecto Hawthorne ou algo así, que isto era en tempos de Edison, que Edison, o da bombilla, o me dixo que probablemente nas fábricas melloraría a produción se os traballadores tivesen moita mellor iluminación. Entonces fixeron no sitio este, na fábrica esta, fixeron o estudio de darles maior iluminación e ver se aumentaba a productividade. E a productividade, de feito, aumentou. Pero dixeron, e se a baixamos? E baixaron a luz e tamén aumentou a productividade. Que pasaba? Que os traballadores estaban moi motivados de ser obxecto de estudio e iso facía que tivesen ir máis para adelante. E tamén hai moitos exemplos no mundo da educación de dicirle a un neno ver a nun condado en Inglaterra que daban unhas pastillas de aceite de peixe durante non sei cantos anos e que era un barrio peliagudo, pero todos foron adiante porque pensaban que era a pluma de Dumbo. O sea, era a cousa dicindo, somos especiais, somos estos, podemos, valemos e vamos adiante. Ainda que hai 50.000 estudios que din que o aceite, afortunadamente, o aceite de peixe que non mellora as capacidades cognitivas. Isto en educación é un arma ben utilizada, superpoderosa. Sí, é o que se chama o autocumplimento da profecía ou a profecía autocumplida. E hai un montón de estudios, os máis clásicos son os de Rosenthal e Jacobson, que colleron a grupos de alumnos, a 2 grupos de alumnos divididos o 8, e lle dixeron aos profesores, este grupo é un grupo excelente e posiblemente non vos asustedes porque van a conseguir uns resultados impresionantes, seguramente isto vai a ser así porque fixemos un estudio e son estupendos. E este grupo pois é normaliño e vai avanzar como boamente poida, porque, bueno, é normal. En realidad estaban repartidos 8. O que fixeron tanto Rosenthal como Jacobson en primaria e secundaria, porque valoraron cos 2 niveis educativos, foi comprobar primeiro, digamos, o nivel de coñecementos e o nivel de desenvolvemento cognitivo deses grupos e, por decirlo así, resumindo moito o estudio, gardalo nun caixón e non miralo. Dividilos ao 8 e deixar que pasara o curso e observar que facían os profesores con esos alumnos. E despois, a final de curso, volveron a pasarlle estas probas. Non só os alumnos dos que os profesores pensaban que eran moi bons tiñan mellores notas, porque podías decir o profe pensa que mellor e entonces lle pon mellor nota, sino que ademais efectivamente melloraran moito máis que os outros en estudios independientes. E observando o que facía o profesor, e que inconscientemente, entendemos que non é unha cuestión que se faga a propósito, sino que pasaba porque sí, porque era parte do traballo do profesor, e así era como implementaba, lle daba máis oportunidades de resposta aos alumnos que creían que eran mellores. Cando a resposta non era boa, o profesor a reformulaba de tal maneira, un pouco como para correxir aquilo que non dixera de todo ben, co cal o alumno tiña un feedback, eran moito máis tolerantes cos erros, dabanlle máis oportunidades de resposta, é dicir, preguntabanlle máis, valoraban máis as aproximacións, tiñan mellor actitude cara a eles ao respecto de darlles máis opcións de proba, por exemplo, e todo isto, pues, evidentemente, conseguía ao final que o alumnado avanzara moito máis. Max está tocando piano, pero Fátima, ¿está tocando ben? Non sabemos. Non sabemos. ¿Recoñeces esta música? Non me atrevo. Vale. Esta música tócase con esta man. Cunha man, coa man esquerda. Sí, ahora sí. Sí, ahora xa sabes. Por eso decía o de Max, porque esta composición é para ser tocada cunha súa man. Ravel. E isto o contaches nunha charla. Sí. Está composta para Wittgenstein, un dos grandes pianistas do século XX, sí.
E como a historia? Concerto para man esquerda. Wittgenstein era pianista e era un gran pianista, de feito, con unha prometedora carreira, pero, bueno, unha guerra mundial acabou con que perdera o brazo dereito. E, pois, o normal, entendendo normal como habitual, sería, pois, que esta persoa deixara a súa carreira musical e se dedicara, pois, a outra cousa, ou mellor a compoñer, pero, dende logo, non a tocar o piano, porque, bueno, o piano con 10 dedos vas escaso, pero con 5 vas moi apurado. O dis por experiencia? Sí. Tento tocar o piano de vez en cando. A mí me fan falta as dúas mans para tocar algo parecido a isto, e con 10 dedos non chego. Pero o que fixo Wittgenstein foi non arredarse e pedir que lle compuxeran obras para a man esquerda, e un dos que o fixo foi Ravel. Bueno, Ravel é un dos grandísimos compositores, de un monstro da composición no século XX. Moitas veces non nos damos conta do estupendo compositor que era, e se nota en cuestións como estas, non? En ser capaz de compoñer algo que enche tanto de son como este concerto, e está tocado con unha sola man. Si a mí a calquera dos que estamos aquí nos deixan un pouco perdido da China, posiblemente nos sentiramos un pouco como persoas discapacitadas, porque non seríamos nin de coller un autobús, nin de preguntar por un enderezo. A discapacidade é algo moi relativo, non? Sí. Ese non que lle digan a xente que levamos próteses, non, Manuel? Refírome ás gafas. Por exemplo? Claro. Sí, de feito é unha cuestión común cando falamos de diversidade funcional. O exemplo clásico é cando lle preguntas a un auditorio quen é discapacitado, quen leva próteses, e ningún dos que leva gafas se sinte aludido. Eu sen as gafas non sería quen de ler. Ou seja, eu sen as gafas non podría facer unha vida normalizada. Hai un texto moi bon que, bueno, é dunha autora estadounidense, nun libro que se chama Disability It's Only Natural, que a discapacidade é unha cousa natural, na que fai un relato do que sería unha persoa que ve nunha cidade montada por e para cegos, con persoas cegas, e como esta persoa de repente é o raro e o que se sinte discapacitado. Por exemplo, todos temos unha discapacidade que si se fai de noite e non temos luz, non vemos por onde vamos. Pero iso para unha persoa cega non é un problema, non é un problema engadido. Entón, depende un pouco, digamos, dos recursos que temos socialmente e no entorno físico ao noso redor, e da práctica que teñamos para desenvolvernos con ou sin eses recursos. E, por exemplo, neste exemplo de que nos chimpan en China e realmente seríamos como unha persoa con discapacidade intelectual, porque non seríamos nin quen de comunicarnos, nin de entender mensaxes escritas, nin orais, pero claro, se agora levamos un móvil que te traduce do chino, que xa os hai, que lle quitas a foto e traduce do chino, entonces xa mudas esa discapacidade. E iso é no que ti durante moitos anos como mestra estiveste a traballar, a utilizar recursos, algúns que xa temos e outros que hai que adaptar para axudar na educación no eido da diversidade funcional. Sí, porque todos precisamos da tecnoloxía continuamente. Eu non sería capaz de falar coa miña familia agora mesmo porque estou aquí e non estou na miña casa, pero teño unha tecnoloxía que é un móvil que me permite salvar esa distancia, que para min é un problema. Non sería se tivera capacidade de telepatía, por exemplo, pero non a teño. Entón, para salvar esa discapacidade, pois teño o móvil. O mesmo ocurre cando unha persoa non se comunica oralmente ou por escrito porque non pode, pois unha persoa que utiliza un sistema aumentativo de comunicación como poden ser os pictogramas, non? E dese xeito salva unha eiva que ten que non é capaz de utilizar a lingua oral ou a lingua escrita, pero a salva dun modo normalizado, que utilizando un móvil como eu salvo as miñas eivas, porque todos as temos. Que temos que cambiar a perspectiva de que hai unhas que son máis importantes que outras, porque iso depende moito de moitas situacións diferentes, non? E falas do móvil, o móvil que, por exemplo, a xente da comunidade xorda, cando se inventaron os SMS, lles cambiou totalmente a vida,
ou mesmamente as tablets? Sí, nos traballamos moito con tabletas porque traballamos moito con rapaces que utilizan sistemas aumentativos de comunicación baseados en pictogramas, e entonces, un pictograma, un dibuixo, todos estamos acostumbrados a utilizar pictogramas, lo que pasa que non somos conscientes de que cada vez que vamos ao baño miramos as portas e vemos que pictograma identifica. E ás veces é un pouco complexo, hai que dicilo. Sí, porque facer pictogramas sí que é un arte e unha ciencia, ademais, e hai moito traballo detrás da elaboración de pictogramas. A xente que elabora pictogramas ten que traballar moito coa conceptualización que hai detrás dese debuxo. E non sirven todos para todos os casos, digamos que un proceso bastante máis complicado que dibuxar aí 4 rayas ou unha cara ou unha persoa, o que chamamos un sticky man, non? O home de pauciños. É bastante máis complicado que eso. Pero, aínda así, é dicir, os debuxos ocupan. E o tamaño que tes de pantalla nun móvil cada vez é máis, pero por moito que sea, non é o mesmo que tes nunha tableta. Entón, a tableta dache esa vantaxe. E ademais agora temos a ventaxe que xa estamos moi impregnados da cultura maker, o de facelo ti mesmo, non esperar a que alguén invente unha cousa, xa podes cacharrear e inventar ti. E sí, la verdade é que estamos traballando moito en esa línea, porque ademais as persoas son todas diferentes, entonces aquelo de que eu espero e que veña unha solución que me arranxe todo, pues, pode pasar, porque evidentemente hai solucións baseadas no deseño universal, como que comentabas, os SMS. Cando eu envío un SMS, ti non sabes se eu son unha persoa xorda ou unha persoa que oi. E iso é, digamos, baseado no deseño universal, é cómodo e útil para moitísima xente, salva moitísimas cuestións, e vale para unhas persoas e para outras non, pero como moitas outras cousas. Pero hai outras cuestións que tes que facer para a persoa, é dicir, o exemplo que vos poñía de rapaces que están dentro do trastorno espectro autista e utilizan pictogramas para comunicarse, que non son todos, son uns cuantos, é un espectro porque é moi variado, aí dentro hai moitísimas situacións diferentes, pero o neno A non é igual que o neno B, e o neno A non é igual hoxe que dentro de 2 semanas ou 3 ou 5 ou un ano, e entón hai que facerlo e hai que facerlo no momento, non podes estar esperando, decir, un neno non espera que te inventes algo, el vai a ter esa necesidade hoxe e se a solucionas ben, e se non a solucionas, pois tirará por un lado ou polo outro, non? Pero por iso non temos tempo que perder, e evidentemente hai que fomentar que profes, terapeutas e incluso pais traballen esa liña de buscarse la vida. E que agora ademais hai ferramentas maravillosas que están pensadas para outras cousas, pero que se poden tirar moito proveito. Estou pensando, por exemplo, o Cinetic que é un sensor para videoxogos, pero que ten infinidade de aplicacións para xente, para que se poida comunicar cunha máquina. Incluso hai xogos da boliña que sube e baixa. Sí, o Mindflex. Exactamente, que xente que ten moi complicado comunicarse ten unha ferramenta que fai que ese casco Jedi que se poida comunicar, ¿no? É moi difícil, é dicir, controlar por BCI, que realmente o que ten un NeuroSky, que é a empresa que fabrica o Mindflex, o xogo da boliña que estamos a falar, é un BCI, un Brain Computer Interface, non? Unha interface cerebro-máquina. No proxecto de investigación no que eu traballo, que é Accegal, no que eu estou facendo o meu traballo de investigación, eu son unha das codirectoras, o outro Enrique Costa, o meu compañeiro de Teleco. Si, telecos e pedagogos poden colaborar e hasta se entenden. O capturaremos entón para outra. Salen cousas moi chulas. Pois traballamos con intentar utilizar cascos deste estilo para capturar impulsos cerebrais e con eso facer comunicación. Evidentemente, hoxe por hoxe, con cascos de prezo razoable, podemos ter 0,1, é dicir, activo ou non activo, pero é como tocar nunha pantalla, e sería maravilloso para xente, por exemplo, que ten unha parálise cerebral espástica moi forte, que cando intenta facer un movimento voluntario lle dan espasmos e entonces non é capaz de tocar en un sitio determinado. Traballar con un casco de BCI sería fantástico. Pero bueno, hainos moi bons, pero moi caros, e os que son a prezos un pouco máis que calquera podería acceder, todavía nos queda un pouquiño de traballo de software para poder afinar. Nos logramos, por exemplo, con unha aplicación que temos xa específica para comunicarse persoas con diversidade funcional,
unha porcentaxe de acerto do 75%, eso non é suficiente. É dicir, un 25% de fallo na vida dunha persoa é moi complicado. Entonces, pois é un camiño no que seguimos traballando, pero de momento non temos unha porcentaxe de éxito moi alta. Pero, bueno, por exemplo, un dos momentos máis bonitos da miña vida foi co xogo ese da boliña, con un rapaz con unha parálise cerebral bastante difícil, con moitos espasmos, e co casco, e xogando co seu pai. Entonces o pai o que facía avanzar o ventilador, se coñeces o Mindflex, leva un ventilador, e digamos que co casco a concentración o que permite concentrándome permite que o ventilador xire máis rápido. Canto máis rápido xira, a boliña sube. Entonces, digamos que o rapaz controlaba a altura da boliña e o pai avanzaba, digamos, no circuito de obstáculos. Entonces, colaborando, xogaron xuntos por primeira vez. Evidentemente, a nai choraba, o pai choraba, o neno choraba, chorábamos todos, non? Pero de alegría. E un momento super emocionante porque era o primeiro xogo no que podían, con intencionalidade, interactuar os dous. Imos facer, xa que temos aquí a Max, imos facer un experimento con el, non? A ver canto saben os nenos hoxe en día con respecto aos de antaño. Max, onde nace o río Miño? Non sabe. Pero, espera. Cantas luas ten a Terra? Unha. E Marte? 2. Júpiter? 60. Saturno? 62. Cal é o planeta que está máis cerca do Sol? Mercurio. Saben ou non saben? Saben. Están ben situados no sistema solar. Cal é o teu planeta favorito? Neptuno. Por qué? Porque me gustan os ventos. Que bonito. Neptuno. A boa de Einstein eu creo que os está moi fachendosa. Estou levitando agora neste momento. Xa non vou necesitar teletransporte. Professores, protetores das crianças do meu país. Para min, os mestres, sempre o direi, para min son seres dignos de admiración total. Bueno, non é porque teñamos aquí a Fátima, pero sí, Fátima García Doal, moitísimas grazas por achegarte aos nosos estudos. Gracias a vos. Na sala de aula é que se forma cidadão. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso aceite e respeite o meu professor. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Que ele O noso home experimento é David Ballesteros. David Ballesteros, o MacGyver de efervesciencia, que agora se atopa en Barcelona. Moi boas tardes, David. Boas tardes, Manuel. Como estamos por a Galiza? Pois moi ben, sei que estás nun sitio emblemático da divulgación da ciencia en Barcelona, como é o Cosmo Caixa. Exacto, estamos no que poderíamos chamar o quilómetro cero da ciencia de Barcelona, ou da divulgación científica, o Museo da Ciencia de Barcelona ou o Cosmo Caixa. Estamos aquí con unha feira de investigación para rapaces que dentro de uns intres teremos a entrega de premios. E vos levades un dream team de rapaces galego, de rapaces talentosos que presentan os seus proxectos. Levades coido un poquinho de todo. Sí, temos un surtido variado, como poderíamos decir cas galletas. Temos desde un aparello chamado Panic Pork, que é un dispositivo... Exacto, é un dispositivo deseñado para espantar o porco bravo cando se achega aos cultivos. Levamos sistemas de detección de presión no pé para ver se pisamos correctamente, análisis de pisada, e ata softwares de matemáticas. Un poquinho así, un surtido variado. Pois seguro que levades vividos uns días moi intensos, con moita emoción, no que a rapazada seguro que non perdeu detalle. Chamámoste
porque a min chegoume por varias vías, por WhatsApp, un vídeo no que se ve que unha coñecida marca de auga que lle fan a electrolise, que se pon todo feito unha porcallada e din que esa auga non se pode beber. E entonces me acordei que xa hai uns anos nesta sección falamos contigo de como facer a electrolise na casa. Xusto, o que comentas é moi triste porque eu tamén vin o vídeo, que é a combinación quizáis máis diabólica ou máis malévola de utilizar unha experiencia científica para facer ou explicar unha mentira, vendernos unha imaxe falsa. Porque o que acontece aquí é que falan que unha coñecida marca de agua, Fonbella, que lle fan unha electrolise que se pon todo feito unha porcallada. E podemos explicar que realmente aí non pasa nada e non ten en absoluto que ver co que está feito a auga. Se o facemos nos na casa con calquera tipo de auga vai pasar, se facemos esas mesmas condicións, unha cousa moi semellante. E pensei que podemos volver a contar como facer unha electrolise na casa, porque é o máis fácil que se pode facer. Si, este experimento tamén de kilómetro cero, xa vou empezar a facer experimentos o máis básico. Só precisades unha pila de 4,5 voltios, non xoguedes con tensións máis altas ou voltaxes máis altos porque complicarse a vida innecesariamente, nada de correntes de enchufes nin tonterías polo estilo porque aí sí que hai risco, unha pila de 4 voltios e medio, un vaso con auga, uns cables e o que chamamos 2 electrodos, que son 2 barras de material conductor. Calquer cousa metálica, por exemplo, pode servirnos uns clavos mesmo, e poden ser cousas que investiguedes tamén. Nos recomendamos grafito, verdade, Manuel? Grafito, sí, o grafito que é o material que temos todo dentro dos lápis, que é unha forma do carbono. De feito, grafito, mira, o facíamos ti e eu de formas diferentes, porque eu o teño feito indo a sitios de belas artes e comprar lápices de grafito, cos hai inteiros de grafitos en madeira, pero ti tes un método moito máis fácil. Sí, eu directamente conecto os cables a pila de 4,5 voltios e ato os cables a 2 minas de lápiz de portaminas, das máis gordas que teña na librería, na papelería, se non tendes preto unha tenda de bellas artes. E con eso vai fantástico. Exacto, eso sumerxes na auga e vas ver que comeza facemos o guiño, unha efervesciencia, que comezan a sair burbulliñas das barras que temos mergulladas no líquido. O que estamos a facer é con electricidade rompendo a molécula de auga. Eso idealmente, porque eso se fose auga completamente pura e con unha voltaxe bastante importante. Que aquí ven a parte do timo. Que está acontece realmente? Que a auga de botella sempre ten, as augas do grifo sempre teñen sais en disolución. Pero eso podes explicar mellor ti, Manuel, que eu, que ti eres o químico. Bueno, pois todas as augas, calquera auga que bebemos non é auga pura, H2O só, senón tamén temos algún sal que ten calquera auga. Podemos ver na etiquetase de calquera botella vemos residuo seco, pois eso é, cando ferves a auga son as sales que quedan. Eso que consigue facer que esa auga sexa conductora. Sexa conductora porque temos que dicir que a auga, se fose auga pura non conduce electricidade. Exacto. O que conseguimos deste xeito é que poida conducir a electricidade, poder facer a electrolise. Pero, ainda así a auga é pouco conductora. Podemos facer unha cousa para que sexa aínda máis conductora. Sí, o que vos invitamos a facer é que investiguedes como mellorar a conductividade da auga e obter unha reacción de electrolise máis potente. Entón, unha formas moi sinxelas é engadindo, por exemplo, sal. Aumentar a salinidade da auga aumenta moito a súa conductividade. Outra posibilidade é engadir un pouquiño de zume de limón, porque un ácido tamén mellora a conductividade. Se xogades en familia, podedes ir probando engadindo pequenas cantidades de sucre, variando a cantidade de auga, probando outras posibilidades que se vos podan ocurrir. E iredes vendo que a reacción sufre pequenas diferencias. E sempre, a auga vai póndose como turbia en torno aos electrodos, en torno ás barriñas que temos mergulladas no líquido. Que eso que ten que pasar realmente en calquera auga por xa que sea. Aí está o cerne da cuestión, porque aí o que é importante é o electrodo. O electrodo tamén pode chegar a participar na reacción química. Ese electrodo é, por exemplo, un electrodo feito de ferro, o que fai é que se produce ferruxe, oxídase, e ese color marrón que toma realmente non é das características da auga, senón é das características do electrodo, co cual xa solucionamos o problema do vídeo ignominioso que circula por aí polo WhatsApp. Exacto, se o facedes con auga do grifo, da traída, ides ver enseguida, se achegades o nariz, o voso sensor químico que ven de serie, co corpo, se oler a auga, ides notar un olor como a piscina, así como a cloro. É realmente o que tendes, estades a liberar cloro, non, estimado químico?
Pois sí, isto parece un partido de ping-pong, pero sí, efectivamente, porque se facemos a electrolise da auga, por exemplo, dunha auga un poquinho ácida para que sexa conductora, a dividimos nos seus componentes en hidróxeno e oxíxeno, que son os dous gases, e libéranse cada un nun dos dous electrodos. Pero se queremos facer máis sinxelo, botamos o sal, que é cloruro sódico. E entón, aquí cambiamos as reaccións químicas que ocorren e nun dos electrodos seguimos a liberar o hidróxeno e noutro o cloro. E o cloro, nun medio básico, non é outra cosa que a lixivia. É un cloro disolto en agua, entonces por eso nos cheirará pois, a lixivia, a piscina, e terá ese componente e se nota pois moi rapidamente. Sí, de feito, eso é unha técnica que se está a utilizar agora mesmo para a depuración de piscinas. En lugar de engadirlle cloro, que é moi difícil calcular as cantidades, é unha solución bastante agresiva. Todos temos algún bañador de ir á piscina que quedan todos degradados os cores e dañados, ou os ollos completamente vermellos ao salir da auga. Ahora están a traballar ou están a utilizar xa comercialmente técnicas que tratan a depuración da auga simplemente engadindo a auga da piscina un pouquiño de sal, non como mar, sino unha pequena cantidade para mellorar a conductividade, e en lugar do filtro tradicional, facer que a auga pase por un sistema con electrodos. Entón, imos clorando lentamente toda a piscina con uns niveles de cloro suficientes para que sea saudable e non teña microorganismos e, a vez, non saturando de cloro a piscina como facíase hasta fai ben pouco. Este é un invento para xente que ten piscinas na casa, que sei que a inversión inicial é un poquinho máis cara, pero logo non ten que andar metendo nada porque ten auga un poquinho salgada e se fai esa electrolise, esa mesma que vos propoñemos que fagades nas nosas casas, pois se fai para producir un poquinho de cloro que se vai circulando toda a auga e ter a piscina saneada. Son as aplicacións que hai. De feito, este vídeo que circula por WhatsApp no que se meten con esta marca de aguas embotelladas, hai unhas cosas parecidas por aquí en Galicia, que hai comerciais que queren vender filtros para quitarlle a cal a auga en Galicia, que non os necesitamos, no que tamén fan a xente unha demostración dunha electrolise. E agora xa sabemos que o problema non é auga, senón o problema son os electrodos. Pero aí hai unha curiosidade, aí en Cataluña tedes unha auga diferente a nosa. Exacto, eso é moi curioso, porque é como se consiguen quitarlle a cal a auga de Galicia, que non ten cal, ten moitísimo mérito, pero é que eso non é bo, ni é malo, é mentira. A auga de Cataluña ten moitísima concentración de cal. De feito, os nenos enseguida me din, aquí a auga do grifo está mala, non se pode beber. Non é que este mala, é que está chea de cal. Eu cando fun a vivir a Galicia, porque eu son de aquí, de Cataluña, o primeiro que me chamou a atención é que nos supermercados non había auga para a plancha. Aquí en Cataluña sempre tes que mercar agua destilada para poder planchar, porque si no estropeas a plancha ca cal. É como os anuncios que salen na televisión de a cal da tua lavadora. Aquí en Galiza, tranquilos, si queredes porlle algo para cal, de fábula, pero é totalmente innecesario. En Galicia temos a sorte que son aguas moi blandas, que temos unha baixa concentración de ións de calcio e de magnesio, que son os que producen eses efectos aí raros aí en Cataluña. Pois, David Ballesteros, xa non te molestamos máis, sei que en Asiña va a ser a entrega de premios de Expo Recerca. Nada, moita sorte o equipo galego. Vémoste, escoitámoste tan pronto veñas para aquí de novo para Galicia. Moi ben, mantéñote informado, Manuel. Unha aperta. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Se esta semana vos toca viaxar, podedes aproveitar para levar de balde na vosa equipaxe algún dos nosos podcasts que podedes descargar en efervesciencia.org, iVoox, iTunes e en Geciencia. Ata a semana que ven. Adeus.